O peche de Ence sería un golpe devastador para Pontevedra e xeraría unha situación dramática a todos os niveis. Esa é a valoración de Rafa Domínguez sobre o posible peche da pasteira. O presidente do Partido Popular na cidade asegura que a boa vila está a punto de converterse no novo Ferrol e pide a todos os traballadores da pasteira que se preparen para o peor. Estamos delante de un drama de 5.000 familias con un impacto en Pontevedra sin precedentes. Es algo que va a ser dramático, no solo para esas 5.000 familias, sino para las empresas y el comercio local y la hostelería de Pontevedra. Es una llamada de atención, hay que cambiar. No podemos permitir que 5.000 familias se vayan a la calle. Para Rafa Domínguez hai dos claros culpables da situación que está atravesando a pasteira de Lourizán. Por unha banda, o Partido Socialista e, por outra, o alcalde de Pontevedra. En los últimos 21 años, Lores no ha sido capaz de atraer ninguna empresa importante a nuestra ciudad y se ha dedicado a ir cerrándolas una tras otra. O Partido Popular levará ao vindeiro pleno municipal unha moción en apoio a todos os traballadores de Ence.